O 95% dos alumnos galegos conseguen superar a selectividade. As notas da PAU xa se poden consultar e agora quedan días de agarda e nervios para ver se os alumnos dan accedido ás carreiras desexadas. Chegan as notas da proba de acceso á universidade e con elas as alegrías e os disgustos. Algo máis do 95% dos alumnos galegos conseguiron aprobar estes exames, unha media que superaron no IES de Liadoura, onde 32 de 33 rapaces pasaron as probas. Unha taxa de aprobados que a piques estivo de ser do 100% de non ser por unhas poucas centésimas. Ian 33 alumnos ás probas do noso centro, aprobaron 32, e por 2 centésimas nos quedamos ás portas de ter o 100%. Temos o 97% de aprobados. Entre estes alumnos, as sensacións foron de todo tipo. Moitos deles están agora agardando poder ingresar nos graos e nos ciclos polos que levan anos pelexando. Sí, aí, supoño que todo, ainda non falei con todos eles, pero bueno, eso sempre igual. Hai unhas expectativas que pensaban quitar ter mellores notas, e agora tamén vai a depender moito da preinscripción e das notas de corte e de se entran no grado ou nos estudios que tiñan pensado facer. Penso que sí, a maior parte deles van a entrar porque as notas, as calificacións maioritariamente son calificacións moi boas. De feito, temos 2 alumnos e 2 alumnas entre os mellores expedientes de Galicia, porque teñen máis dun 9 na fase xeral. A verdad, bueno, darlle desde aquí, trasladarlle os parabéns do centro. Entonces, ese pensamos que é un bo punto de partida. Para quen non estea contento coa súa nota, disponden de hoxe ata o martes do prazo para presentar alegacións e reclamacións e pedir unha nova corrección. Abriu hoxe ás 0 horas de hoxe, xa poden facer reclamación, porque fano a través da aplicación NERTA, teñen ata, creo que o martes, me parece que é, porque son inhábiles aínda que poden facelo a través da aplicación, os festivos, reclaman, proceden a facer a revisión no grupo de traballo un profesor ou profesora distinto ao que corrixiu o examen en primeira instancia, vai a corrixir o examen, revisa primeiro se a cualificación está correcta, se é así, despois revisan o examen, pasan a lelo, non poden baixar a nota, aínda que, bueno, a maior parte das veces non ocorre. Despois, si cambian a nota e hai unha diferencia máis de 2 puntos, hai outros 2 docentes que volven a revisar o examen e entonces a nota deles sería a que lle queda. Agora queda por diante todo un verán de descanso, busca de pisos e trámites burocráticos. Descanso merecido, en primeiro lugar, merecido, e, bueno, ahora o que lle queda no verán pois son trámites burocráticos, facer a preinscripción, estar pendientes das listaxes e facer a matrícula chegado o caso, e, bueno, despois, pois, o complicado, buscar vivenda, aloxamento e esas partes, pero, bueno, a nivel de estudios, un merecido descanso.